O pabillón de San Antoniño, en Barro, funciona xa a pleno rendemento logo das distintas melloras que se lle foron executando nos últimos meses. Unha das máis importantes foi o cambio da cuberta, un proxecto que contou cun orzamento duns 150.000 euros, dos que a Deputación achegou 38.000 e a Xunta, a través do Fondo de Cooperación Local, 60.000. Ten unha colaboración que ten a Consellería de Presidencia a través da Dirección Xeral de Administración Local cos concellos de Galicia a través de diversos programas, e este precisamente é para este programa, no que se lle deu a subvención de 60.000 euros ao Concello, pois foi para precisamente a eficiencia enerxética, non? Un cambio de cuberta, no que a Xunta aportou unha parte unha parte importante do custo deste cambio de cuberta. A pesar de que o Concello xa tiña uns cartos reservados para facer esa obra, esa aportación de 60.000 euros viñeron moi ben, porque o Concello logo pudo facer outras actuacións de mellora do pabellón deportivo, que ademais de ser utilizado para todo tipo de actividades deportivas do Barro Club de Fútbol relacionado co fútbol sala, tamén é o pabellón deportivo do Colexio Murrival, que está aquí ao lado. Porque con eses fondos municipais o Concello puido acometer outras melloras en toda a instalación, como repintados ou a adecuación da zona de vestiarios. Con eses aforros que tuvo o Concello, grazas a esas subvencións basicamente da Xunta, pois podemos facerlle un mantemento integral, polo cal eu creo que queda xa en estado de revista para moito tempo. A isto hai que sumar outro proxecto que se está a executar nestes momentos, a instalación de máis de 130 paneis solares en riba desta nova cuberta e o cambio da caldeira por unha bomba de calor, unhas medidas que suporán un importante aforro enerxético. Tanto para a planta fotovoltaica, que xa está rematándose de instalar, como para cambiar a caldeira de gasoil, temos unha achega do INELGA da Xunta de Galicia do 80%, polo cal, aínda que o Concello tiña fondos reservados para facer actuacións en solitario, pois venos moi ben, porque reservamos eses cartos para outras cousas. Na axenda do Goberno local xa hai novas melloras pendentes en instalacións deportivas. Avanzan que queren facer reformas no campo de fútbol do Outeiro e a construción dunha pista de pádel. Neste caso, o Concello quere botar man do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas da Deputación de Pontevedra.